sabe facer el, recordar as persoas, recordar a xente de ben como el o é tamén. Así que creo que lle debemos ese recoñecemento e ese traballo fantástico que fixo como estradense e agora como secretario xeral de Política Lingüística na Xunta de Galicia. Se non te desachos traémolos nós.